quisimos contar un poco especial. No sabemos de qué trata, pues no se sabe De 5 anos vai interpretar unha adaptación do clásico Pinocho, a obra máis célebre do autor italiano Carlo Collodi. Deixádevos levar por este maravilloso boneco de madeira que quería ser un neno de verdade. Un aplauso. Chamado Pepe. Unha noite chegou a casa do vello Gepetto, un carpinteiro que facía bonecos de madeira. Gepetto vivía con Fígaro e Cleo, aínda así tíase moi só e desexaba ter un fillo. Ai, Fígaro, como me gustaría que este lindo boneco de madeira foxe un neno de verdade. Hai que ponerlle un nome. Pinocho, gusta que nome. E aquí creo, e aquí, vedes, a él sí que lle gusta. Ah, que solo. É mellor que vayamos a dormir. Boas noches. Que estaba atento a todo o que pasaba, decidiu acostarse tamén. Pasado pouco tempo, apareceu por ali unha fermosa fada. Chamábase a Fada Azul e viña a cumprir o desexo de Gepetto. Lindo boneco de madeira, desperta! Podo moverme, podo falar, podo camiñar e bailar. Son un neno de verdade, aínda non tens que ser carpinteiro e facer caso a túa consciencia. Que é a consciencia? A consciencia é a voz que ti eres a miña consciencia, que eres el. Si non teño máis remedio, cuidarei de que non se meten problemas. Recorda que che dixen, Pinocho. Que pasou, Pinocho? Nada, papi. Ah, vale. Que falas? Sí, e tamén podo saltar e bailar. Viu a Fada Azul. E ti quen eres? Son Pepe Grillo, a conciencia de Pinocho. Conciencia? Non entendo nada, pero aún así estou feliz. Mirade, Pinocho. Imos celebrando. Merece la pena, hay mucho allí. También viene de aquí. Agora que non entendo de verdade, tes que ir á escola. Tomamos aquí. Aquí. Irei contigo por caso. Si non,
Llegamos por fin. Hola, Fígaro. Hola, Cleo. Papá, quinto muerto, ¿qué pasó? Mira que por fin me rescate pequeñito. Como te prometí, me hacía nena de verdad. ¡Gracias, Fada Azul! ¡Eres la mejor filla del mundo! Por fin, Gepetto conseguiu que o seu desexo se convirtise en realidade. Esa, amigos, é unha historia que trata valores como a amizade, o amor á familia, a sinceridade, pero sobre todo demostrar que os desexos se só se os desexas. No, Pablo, sí. Vamos a